Son Carlos Gei, candidato do PSDG-PSOE á alcaldía de Rianxo. Quixera recordar que nos obxectivos que se marcaron para o inicio desta legislatura estaba de xeito prioritario a consecución de infraestructuras que os rianxeiros demandaban. Así podo afirmar que, xunto con Pedro Piñeiro e o seu equipo de goberno, nesta legislatura, traballando cóbado con cóbado, conseguimos traer para Rianxo máis de 55 millóns de euros, o que quere dicir preto de 10.000 millóns de pesetas, que son moitos cargos para un pobo de un pouquiño menos de 12.000 habitantes. A realización destes grandes proxectos non impediu que se entenderan os outros servicios, digamos, servicios sociais, deportivos, culturais, entre outros. En resumo, podo dicir con rotundidade que esta legislatura tuvo moi bons resultados. Foi, casi me atrevo a dicir, unha legislatura espectacular. Así foi como se conseguiron infraestructuras como a do Auditorio, como a do Museo do Mar, como a Casa Museo Manuel Antonio, como a Gardería, como o Centro de Saúde, como o Parque Municipal de Traguán e de Rianxo e outras infraestructuras que fixeron posible que os rianxeiros as estén utilizando agora mesmo. A maiores, en saneamento e abastecemento de agua, investíronse máis de 12 millóns de euros. E as vivendas sociais van a deixar de ser unha promesa. Nesta parcela cedida á Xunta de Galicia van a ser unha pronta realidade. Os nosos obxectivos para 2011-2015 enmárcanse na potenciación do polígono industrial, no apoio ao pequeno comercio, no fomento do turismo cultural e náutico, marcando de xeito prioritario a aprobación definitiva do Pexón e o apoio ao desenvolvemento do rural, sin esquecer, sin lugar a dúbidas, os servizos sociais. A actual situación de crise non deixa lugar a experimentos. Rianxo necesita un goberno capaz